Presidente, protexer os océanos, protexer o mar, protexer as rías. Señor Comisario, cando vai ao meu país, a principal potencia pesqueira de Europa, reúnase con a plataforma en defensa da ría de Arousa. Nesa ría traballan mariscadoras e mariñeiros. Nesa ría a pesca e a paña de marisco é a principal actividade económica. E sabe, Comisario, seu traballo os recursos mariños están amenazados por unha macrocelulosa contaminante chamada Altri, que o Goberno galego quere instalar no centro de Galiza e que polo río Ulla verterá millóns de litros de augas directamente ao mar, que pode pôr en perigo a actividade marisqueira da ría de Arousa, a máis produtiva do país. O mar e os recursos mariños e o traballo da xente do mar. Há un grande berro social, Comisario. Escuite esta xente e pídolle, Comisario, que non den fundos europeos a un proxecto que contamina o mar. Os fundos teñen que ser para os sectores productivos e para... Thank you. The next speaker, Mr. Zipper.